que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Son, se miran o seu reloxo, ás 6:35 da tarde. Imos cociñar agora mesmo unha receita maravillosa que nos mandou a xente da casa. Pero os cociñeiros... os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Un aplauso, un aplauso, un aplauso. Un aplauso. Que son un pouco chulos, pero bueno, por eso merecen tamén que lles aplaudamos, non? Un pouco chulos, non? Ti sí. Eu non? Ti sí. Eu son super humilde, cañotas. Bueno, Sí. a ver, é humildo. Ah, que sí? Son super humilde. ¿Ves? Pa que non o conozca. Eso. Bueno, que tal? Como foi o día? A ver. Ben. Moi ben. Contento despois da vitória de onte? Sí. Sí. Gano, perda, estou contento. Nas redes sociais do programa está a tope, Xulio, Eu? Alucina, nas redes sociais está a top. A xente non fai máis que dicir Xulio que ben, que justo dá, tal, non sei que. Sin embargo, Begoña, últimamente... Eu nada, eu estou escarallada. Colleitas paus. Bueno, seguro que queredes saber que é o que imos cociñar no día de hoxe, así que imos ver a receita que nos trouxo Marité de Valga. Hola, son Marité da Devesa de Valga. O meu plato de hoxe é salmón gratinao. Eu frío as patatas, os pimentos en trozo, a cebola, con pouquiño de sal, e despois vou co salmón. E o salmón fago, paso volta e volta na plancha, e despois punto de mayonesa e meto ao forno a 180, 5 ou 10 minutos, e miro, bueno, xa se vai mirando como está tostadiño, é moi riquísimo, está buenísimo. A ver como vos sale a vos, Home, se o tivera que facer eu, sairía fatal. Pero, por sorte, van a facer os cociñeiros que temos no programa salmón, algo que é bastante típico, non? Na cociña, bastante habitual. Sí, habitual. Riquísimo, por certo. Sí. A ver... Fonte do omega 3. Fonte do omega 3? Sí. Ma, pareces un anuncio de televisión, Sí. De yogures. Ele casei monitas. A ver, contanos como vas facer ti o salmón. Pois eu o salmón, vou facer un lomiño, voulle dar uns cortiños, como se fora a grella, vou non planchear ben planchado, pero vou facerlle unha maonesa de allo e ceboliño, e vou facer gratinado no forno. O sea, vai ser a receita de Marité, pero cun par de trucos, non? Sí, e por voulle facer unha salsiña con espinacas. A ver que lle parece a miña versión. Como se nota que perdeu onte, verdad? Sí, ben baixiña. E ti que vas facer? Veño a tope, A ver, veño a caso. Xulio, a ti que vas facer? Pois eu vou facer unha ensalada de salmón. Unha que, Unha ensalada. Vou no marinar. Ven a perder. Nada, non lle vamos a dicir nada, pois está claro que ven a perder. Xa verás. Vale, o maniñar e que máis? Vou no marinar, e despois vou no aderezar, e vou montar unha ensaladita que te vai sorprender. Mira, pon cara de sobrao, que asco de persona. Veña, Begoña, por favor, ponte a traballar porque este home de verdad, Vamos alá. De verdad, Que vas facer co salmón? Pois mira, vámoslo desespiñar. Primeiro, que isto podes dicir á pescadeira que chufaba, vamos sacar uns lomos. Xa, que por certo, é un cacho bo, Sí. Sí. Mira, aí. A ver, a min... Mira. A min o salmón a min gusta moito. Mira, a ver, este é un pescado que che vale pa casi todo, É un pescado que vai ben ao forno, un pescado que vai ben nas ensaladas tamén, afumado... O que me gusta a min, que lle sacas fácil as espiñas, sabes? Ti cando vas comer, as espiñas van saindo fácil. Se non está ben desespiñado, sacas as fácil, porque hai outros peixes que os sufres, Mira, eu buscollas, mira, fagolle así, fagolle así, entón sacolle. Son lle dá sacado... Non ves? O tacto faz. Sí, fagolle así. Que va. Claro. Búscalas así, mira. E aquí quedaron casi todas. Teño moita maña, Non, xa, está ben adestrado. Mira. Ves, aquí? Bueno, pero que... Xa ya saco dun corte. Ah, amiga. Pero que decías ti, se non podes dicir á pescadeira que o saque, non? Claro, a mí, sí. Vale. Mira. Ves? Quedan aquí. Ves? Aquí están. Vou facer ahora primeiro, vou non emparrillar. Ah, vale, son esas. Viche, son esas. Eu saco ben, así a miña... A miña concursante. Vale. Lle gusta sin espiñas. Home, normal, Eu tamén prefiro sin espiñas. Unhos cortiños así. Vale, pois mira, ti vai dando ao corte. Estes cortiños son para que se fagan antes, vale? E pois para que a salsa penetre dentro. Vale, cando vayamos a gratinar. Moi ben o truco, Cortado para que se faga antes. Así crujiente, está riquísimo. E que dei sabrosiño. Vale, pois corta, veña, que vou xunta a Xulio. Vamos, Xulio, venga. Como vai o conto? Non sei se o secará, tanto corte. Bueno, mira, eu teño medio kilo de sal gruesa e medio kilo de azúcar, vale? Como, para. Tes azúcar para o salmón? Sí, para mariñalo. Para mariñalo ben. Vale, sal. E vou
Esto, mira... Medio kilo. Medio kilo de cada. Hai xente que ten medo ao mariñao porque dá a sensación de que é un peixe cru, é unha cocción en frío, É unha que non é cocción un peixe, en frío. non é un peixe cru. Que quede claro, ímolo cocer en frío. En frío, eso é. Isto, o que sí que é recomendable, como non imos chegar a unha temperatura para matar Sí. o que poda traer o salmón, é mellor congelalo Vale. un par de días e despois descongelalo. O sea, para a xente da casa, conxelámolo un par de días e despois xa podemos Desconxelamos. mariñalo, non? Eso Que é é. unha cocción en frío. Eso é. Entón, mira, Moi mesturamos ben o sal. Pero esta é o sal, como o azúcar. o do xamón. É igual que o xamón, pero sin, claro, pero este ten azúcar. Claro. Sí. Entón, nun recipiente adecuado, Sal, azúcar, azúcar e un poquinho de romeo sal, azúcar e romeu. para matizar. Entón, mira, desa maneira, facemos unha cama generosa a mezcla Vale. e poñemos o salmón co pel hacia arriba. E agora cubrímolo todo. Moi ben, Que interesante. Cubrímolo todo. Isto ten que ir á nevera entre 4 e 6 horas, dependendo do grosor do salmón e do cociñado que nos guste, vale? Deixo aquí que vou chamar a convidada e quero que vexa a túa cama. Moi A ben. túa cama de maridaxe. Por favor, que veña Marité de Valga. Un aplauso para ela. Hola, Marité. Ponte por aquí, por favor. Hola, Maite. Benvida. A ver, Igualmente. vouche explicar o que fixo. Resulta que este home colleu, conxelou un par de días o salmón, para matar a bicharía toda, e agora quere mariñala, o sea, quere cocelo en frío, mariñalo. Botoulle sal, azúcar e romeu. Xa boa pita. Parece. Puxeches unha cara así un Ah, que pouco sí. de tempo a Anda pi. que o azúcar va. No, pero despois non vai estar doce, non vai estar doce, Vale, Empezamos vale. ben, empezamos ben. Vale, vale. Moi ben. Confiad en min. Mira, Moi ben. e agora Sí, que confiamos. vamos a acompañar A piña ese... está moi boa, Vamos a... A piña que fixo el moi boa. Ti eres do Team Piña tamén, eres do equipo de claro, Piña. aquí todos somos do Team Ti tamén. Piña, Sí, sí, gañata. sí. Eres do equipo de Piña. Sí, encantoume. Nunca probé un pincho tan bo. Ves? E fixeches na casa. Buenísimo, buenísimo. Ou probáchelo aquí? Probei Fíjate. aquí. Ah, estabas de público ese día? Sí. Bueno, maravilloso. E comín 4 pedazos. Bueno, a xente da casa pode chamar tamén e contarnos se é do equipo Piña ou non. Tedes aí o teléfono do programa, chamade, por favor, e comentade as receitas. Que hoxe estamos facendo aquí este salmón maravilloso, pero, en calquera caso, podedes comentar todas as receitas que queirades. E recordade que imos repartir cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutra. Que faz, Begoña? Todo dorando o salmón. Estás ben? Todo de maravilla. Sí. Estás tú ben? Vente, Marita, vente. Vamos xunto a Begoña. Begoña? Mira, Vale, Begoña, que? fixen un lomiño, liño uns cortes, e agora estou no dorando, e agora vou facer unha maionesa. Moi ben. Facilísima. Un ovo, 200 de aceite, vale? Vamos a meter uns trociños de allo, non moito que, senón despois... Agora é cando lle dice aquí a Marita que lle estás facendo caso. Estou facendo caso, claro. A túa receita. Vou dar uns truquiños e xa verás que rico bastante, queda. Bastante, non como a él. Non che Bueno, fixen hai caso. intimidade, non. Sí. Pan? Sí. Gañotas, Que ó? eu fago caso sempre. Pasa que versiono. Versiona el versiona, el é así. É o versións do programa. Mira, Que vas facer? vamos a sacar o aire. Vas facer ruido? Sí, vai ben. Batela ben, moi ben, ben. Vai ben, vai ben. Pouquinho a pouco. Begoña, impresionante. Están os compañeiros de son encantados contigo. Ah, que sí? Están, vamos, agora mesmo... ¡Fua! Sí, sí. Ahora, mira, falta un pouquiño de... Terminámoslo con un pouquiño de sal. E vou dar a volta ao salmón. Hola, mira os cortes que lle fixo, porque se fixera antes, ves? Mas para que collera tamén así o saborciño. Agora, ben, primeiro eh? na tixola. Para que non quede crudo. Vamos a dar caño ao forno. Queres que o prenda? O prende Vamos allá. Prendelo ti, o prendo eu. Por arriba e por abaixo. Por arriba e por Con abaixo. ventilador ou sin ventilador? No, así. Sin ventilador. Está así. ben. Vale. Ei, sobre Está 220. Está ben así, vale. Perfecto. Agora temos rematada a maonesa. Buah, ten un aspecto maonés. Queres probala? Sí, por favor. Buenísimo. Claro. Queres Veña. probala? Sí, sí. Sí. Aí vai. Toma, a convidada primeiro. A ver que Pa che ti. parece. É moi suaviña, Un pouquiño de allo, un pouquiño de Sí, que ceboliño. É no mellor camiño, Home, ti és cociñeira, o sea, quero dicir, profesional. No,
Tamén, se non fai mellor que ti, sendo cociñeiro profesional. Perfecto. Mira, e agora quero che enseñar unha cousa. A ver. Mira, mira, xa verás. Está boa. Ves? Mira, o salmón ahora ten unha cousa. Cando sabemos que o temos que meter? Mira, ves que Cando empeza solta esa a agüita. soltar un pouquiño así, Sí, agua, para como se fora así un pouquiño de leite. Aí. Aí Espera, temos. tense que ver Aí, temos que metelo no forno. aquí. Vale. Cando se solta o leite por aí, non? Así un pouco da uña, non? Sí. Aí está. perfecto. Xa se viu na casa, xa se viu na Moi ben. casa. E agora, vámosle Vamos a poñer echar por aquí as a maonesa. colleres. Moi ben. Aí. Marité, eu sei que agora mesmo, na túa cabeza hai unha explosión de cousas e de sabores. E de cheiros. Pero teste que sentar na zona dos sufridores, na cadeira. Vou sufrir un pouco. Vas sufrir un pouco. Sí, vou. E ti quen crees que vai gañar? Non sei, hai que esperar e probar, non? Bueno, pero tesme que dicir un dos dous, por favor, un pouco de... Eso ten unha pintaza criminal, e aquí tamén a ten boa, hai que esperar. Bueno, vale, Marité, pues espera, non te poñes nerviosa. Non, non. Un aplauso para Marité de Valga que está connosco, se non voltas co prato. Vamos Marité está alá. nerviosa. Está nerviosa. Vamos, tempo e temperatura. 8 minutos a uns 180 grados, depende do forno. 8 minutos, 180 grados, dependendo do forno, vale? 8 minutos, 180 grados, dependendo do forno. Imos con Xulio. Xulio, Hola, que tal? moi ben. Creo que temos chamada telefónica de alguén que quere falarnos sobre as receitas do día de hoxe ou o que queira. A ver. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Rocío. Hola, Que tal, Rocío, de Padrón, como estás? hola, pues moi ben aquí facendo unha boca auga co que estades facendo porque me encanta o salmón. Claro, home, normal. A min é que ver estas cousas, sabes, fai que se che cae a baba, normal. Mira, Claro. Xulio está facendo unha maneira un pouco especial, digamos, o salmón, que é que o está mariñando. Sí. É dicir, botoulle sal, azúcar e romeu. Que che parece iso? Pois mira, a min gustame moito o salmón mariñado, que me deu a miña amiga Gloria unha receita e gústame. Nunca o probei con azúcar e con sal. Eu fago con soia. Tamén. Cuidado que ten por aquí soia preparada. Cuidado, Rocío é unha chica lista, ves? Cuidado Cañitas? cuidado con E Xulio. mango. Un bico para Rocío, de Padrón. Outro. E que che parece a receita de Begoña, que é máis, digamos, máis tradicional? Que isto que o marcou un Agora pouquiño, mesmo, que o teño vai... que dicir que me Sí. apetece máis. Ah, Vale. Porque eu vin esa mayonesa e Ben. puxeme mala, porque a miña mayonesa con allo é a miña debilidade. Xa Juntámola ves. con salmón. Co ben que xa, iba, Rocío, fuches un pouco mal aí porque lle deche esperanzas a Xulia e de momento, paf! Co ben que iba, Rocío. Pero que Xulio, onte xa triunfaches, non podes triunfar todos os días. Claro. Bueno, tens que vir un día por aquí, Rocío, vale? Me encantada para probar, que aquí Ben. non son arrecendo nada. Por eso, tens que vir tiralo aquí. Veña, un bico para ti, un bico para a xente de Padrón, que xa non sei o que digo. Un bico. Home, un biquiño para vos. Chao. Chao. Adiós. Bueno, deuche un pouco de caña aí, ao Sí. principio ben, pero despois lle. A mí o raro é que non me den caña. Xa, Non sei bueno. como facemos. Tamén nas pides, que estás, cabinagreta. Mira, sí, estou ca vinagreta, mira. Piquei unha chalotiña, Ajá, escaldei un tomate para poderlo pelar. Vale. Fixen un corte Sí. para que dea mellor a piel, ves? vale. E ahora estou deixando solo a zona da carne. O sea, non... tens que pelar tomates, non? Bonos Agora picar. tens que picar tomates. Bonos picar. Pois mira, mentras piques tomates, porque a xente que ve o programa xa sabe como se pican os tomates, vamos ver que é o que opina de Galicia do noso salmón. Porque nos gusta o salmón, sí ou non? Galicia. A la plancha está buenísimo. Despois é unha ensalada e ala. A la plancha non, normalmente al horno. Leva moito salmón para marinar. Pero eu teño outra receta máis rica. Ay, Dios mío. Gustan a plancha e en tartar. Ay, a mí no. Pero en mi casa sí les gusta. Gustalle xa máis o que lle gustaba, sí. Es que solo el olor ya me marea. Así estamos. Cada uno escoge su forma. Colles o toro do salmón. Y un poquito de aceite para que no se me vaya a pegar. Frito e despois botolle champiñóns. Cada un bota o que ten. E con tomate e aguacate. Ya no me gusta. Pois moitas veces acompaño con unha ensalada. Arroz blanco. Sou cunha pataca cocida. E incluso lle podes botar uns chícharos. O salmón en brochetas con piña.
Ai, o salmón, ti ainda o tes no forno, non? Eu sí. Que se manteña aí. Sí, de momento, un que vaya pouquiño, traballando. claro. Pois imos indo xunta Xulio, porque Xulio andaba ca vinagreta a voltas, deixino traballando. Como estás, querido? Moi ben, mira, xa teño, mira. Estás picando aínda, non? Sí, pero xa está picado. Mira, piquei unha chalotiña. A chalota gusta, utilízala moito a Porque a chalota. chalota é máis suave que a cebola. Ah, mira. Claro, e non invade tantos sabores. Entón, mira, aquí teño un poquinho de perexil, a chalota e un poquinho de tomate. Vale. Chalota, perexil e tomate. Eso é. Pois xa que estamos contigo, vamos coa pregunta de concurso. Sí. Veña, vamos a intentar dar 50 euros á xente da casa. Con que mariñou Xulio de Silleda o seu salmón? Sal gorda, azucre e romeo. Sal gorda, azucre e romeo. Son 3 cousas. Moi fácil, sal. Dúas son blancas, o sal e o azucre. E o romeo, que é verde ou amarillento. Vale, pois 50 euros. Comezade a chamar ao teléfono do programa porque repartimos 50 euros para a compra que fai moita falta. Está subindo todo. Sube todo. Sube todo. Esta vinagreta tamén sube ao meu nariz. Sube ao meu nariz. Como a recenda lima, Botelle o zumiño de media lima tamén e agora un poquinho de aceite de oliva. O aceite quedoulle así como aceitosa e moi, como diría eu, como moi cremosa a mayonesa ali. A mayonesa, sí, aceitosa seguro. Non, aceitosa non é exactamente aceitosa a palabra. Dixen aceitosa porque estabas utilizando aceite. Pero que decir así como se fose unha nube. Sí. Unha nube na boca, sabes? Estás un pouco tonto, cañetas. Ca mayonesa. Mira, entón, isto, pola magia da tele, pasou 4 horas. Pasaron 4 horas mariñando. Pasaron 4 horas mariñando. Mira como humedeceu todo o sal. E antes que me deixaxe a palabra na boca, eu metín 2 gemiñas de ovo en solla. Vale, espera, vámonos a organizar. Entón, teño 2 mariñados diferentes. Organización. Temos por unha parte as 4 horas deste mariñado do salmón que pasou, que levaba sal gorda, azúcar e romeu. E por outra parte temos a soia con 2 xemas de ovo. Con 2 xemas de ovo. Vale. Vamos a utilizar unha soa, pero por se me rompe unha... tes outra do por si acaso. Teño outra do por si acaso. A do por si acaso. Entón, mira. Moi ben. Pasaron 4 horas. Pasaron 4 horas e mira como cambiou o color do salmón. Ves como se coceu? Sí. Entón, agora que temos que facer é lavalo ben, en auga. Claro, tes que desalgalo. Claro, quitámoslle todo ese sal e todo ese azucre, lavámoslo ben, porque lle prometei que nin iba a estar nin doce nin salgado. É verdad. Vai estar... Porque ela dixo, recordas que dixo que o do azúcar é o salmón que claro, levaba moi ben. que non vía, entón vamos a quitar para que non vexa. Para que non lle sepa tampouco. Eso é, ves, entón xa está lavadiño e agora vámoslo secar ben, con papel de cociña, que teña aquí agachado. Sí, perfecto. E así está xa o salmón mariñado. Entón, o único que faz é prepararlle a sal, o azúcar e o romeo e deixalo aí 4 horiñas e despois limpalo ben. E despois limpalo ben, pero agora temos que facer o seguinte paso. Vale. Como conservamos isto? Pois vamos a preparar un aceite aromatizado, que aquí ten un pouquiño de perexil e unhas boliñas de pimenta. De pimenta. Eso é. Simplemente aceite de oliva. Para que? Para que faga unha película e non lle entre o aire e se nos conserve mellor o salmón. Amigo. Pero que cousas ten este home na cabeza, Esto, Fario, a túa moza é fripa. Te pide la mano, No, pero, escoita, teño perda dela. Teño perda dela, entendes? Bueno, entón agora, como se fora un xamón, temos que ir cortando moi finiño e vamos sacando xa as lasquiñas de... E vámoslo metendo no aceite para que colla ese sabor e se nos vaya conservando. Vale. Claro, queda moi rico. Vale, agora xa hai cortadores de salmón. Antes había solo de xamón, agora hai cortadores de salmón nos eventos e todo por aí. É que agora que o dis... Queres probar unha lasquiña? É que agora que o dis, creo que comín isto algunha vez, Claro, seguramente. Teño a impresión, sí, de que o comín, a ver. A máis amigo que me gusta o salmón. Pode vir Marita a probar tamén se quere, Ua, queres que veñou? Sí, hombre, claro. Sí. Eu todo que xa sumar puntos. Marité, vaite vindo de Valga para aquí. Queres probalo? Así tal como está. Vente. Atreveste a probalo? Vente. Atrevo. Ven para aquí, ponte ao meu lado. Parece xamón, Sí. Está bo, Hai que dicirlle. A ver se és do equipo salmón tamén. Buenísimo. Sí, hai que dicirlle ao rapaz que ven, Ben. O azúcar non se lle nota, nin a sal, moi ben. Verdad? Está moi ben. Moi ben. Bueno, pois deixámoste aquí traballando, deixamos limpar un pouco as maus. E vamos donde vai, vente. Buah. Vaya sabor. Buah. Criminal. Mira.
É que isto, mira. Mete aí os fuciños, Marité. Mira que ben cheira. Mete aí os fuciños, Marité, mira. Mira, mira. Leva un pouquiño de almendra, un pouquiño de allo, a espinaca, sal, pimenta. Xa está. Vale. E agora vamos a botar un pouquiño de parmesano. Espinacas. Levaba améndoas, eran? Améndoas, sí. Améndoas. Espinacas. Sal. Nata. E xa está. E un pouquiño de allo. E un pouco de allo, nada máis. Nada máis. E agora vamos a botar un pouquiño de queixo. Xa se come sola. É que xa se come, o sea, é que non che vai falta o salmón. Non, pero bueno, vai ben acompañado. Vai ben. No, pero non che vai falta. Oh, que maravilla, é que cheira moi ben. Aí vai. Moi ben, Moi ben. E agora vamos deixar que o queixo se vaya fundindo así pouquiño a pouco. Moi ben. E listo, viches que sinxelo. Claro, entendo que é como unha salsiña. É unha salsiña para acompañar, sí. Unha salsiña para acompañar. Pero rica. Queres probala? No, dixaches yo a ela, pero eu sí. Tú sí. Eu Sí, eu tamén. Ti tamén, non? Eu dixen que sí, claro. home. Claro, pero eu miro por min. Ti mira por ti, eu miro por mí. Ti mira por ti, moi ben. Dalle a ela primeiro que é convidada. Cuidado, sóplalle. É convidada. Está algo quente, Marité é ansia viva, niño soplou, Niño soplou. Ui! Impresionante. Marité! Está rica. Non fixeches o mismo cando probaches o salmón de Xulio, Riquísimo. Non fixeches o mismo, A ver, quen gana. Non rematei. Sóplalle, sóplalle. Xa estábamos, É xa a primeira está. vez que me das así de comer. É verdad. A ver, Xa levamos tempo, Dame así un poquinho, ven. A ver se me vou ter que celar, eu, Olha, estáseme dormindo o Está lado. Pilar gustativa. No, do rico que está. Estáseme dormindo, A ver, que? Como ves agora? Que xa está avanzado un pouco máis o tema. Hai que probalo co salmón, con traste. Pero non te pronuncias nunca. Bueno, hai que probalo co salmón, Bueno, ao va, final, hai sabes que que te digo? mirar. Marité, a cadeira. Vale, pues A vou castigada. Un aplauso para Marité. Andamos repartindo cartillos, eu creo que hai xente da casa que quere xogar, Que quere xogar ao concurso e vai nos soar o teléfono. A ver se soa. Teléfono. A ver. Ana María, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, ¿me estás bien? Estás ben, non? Que tempo fai por aí pola Coruña? Bueno, pues fue un día estupendo, una tarde preciosa. Bueno, non fai o vento este que... Estamos tendo un otoño estupendo. Xa, podedes vos queixar aí, é verdad, playa, chiringuitos, tal, moi ben, verdad? Ya te digo, ya tenemos una ciudad... Bueno. Espectacular. En Arzúa tampouco nos podemos queixar, non te veñas arriba, Non te veñas arriba. Tamén, sobre todo hai uns queixos riquísimos. A ver, contame, por 50 euros, con que mariñou Xulio os lombos? Pois mira, creo que foi con sal gorda, azúcar e romero. Correcto, 50 euros que van directamente para a Coruña. Desde o platón a voltas co prato. Moi ben. Bueno, mándoche un bico xigantesco, vale? Igualmente, Veña. muchos biquines para todos. Vente para aquí pro programa cando queiras, vale? Veña. Vale, pues un día destes vou, vale? Eso es. Veña, chao, Veña, chao. un segundinho, moitas gracias. Veña, Graciñas, chao. Gracias por Chao. chamar. Xulio, como tes todo? Marchando? Teño todo listo. Todo listo. Rematada a vinagreta. Rematada a vinagreta, as xemas marinadas. Perfecto. O queixiño co que vou acompañar listo. Moi Os ben. frutos secos picados e o salmón. Pois ide vos preparando. Begoña, todo listo? A salsa rematada? Todo rematado. Pois voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre o salmón, porque xunto ca anguía e lampreo o salmón é un dos grandes migradores dos ríos galegos. No pasado, sei que houbo bastante, pero a día de hoxe a cousa cambiou. E case todo o que hai de cotío é grazas á piscicultura escandinava. Ali arriba encántalles o salmón e teñen unha receita moi interesante, o gravillage, que significa máis ou menos, na miña forma de falar escandinava, salmón soterrado. Xa que lles gusta afundilo en salga. Polo visto, xa o facían na idade media e aínda siguen a día de hoxe. Por aquí abaixo, no sur, pois somos máis de facelo á prancha, á grella ou cocido, pero últimamente tamén en papillote. E iso sen falar dos deliciosos bocados de salmón afumado que tanto resolven unha ensalada como axudan a montar un sushi para principiantes. E hoxe sí que falamos de troulas, das boas, porque levan na estrada máis de 45 anos celebrando a festa do salmón alá polo mes de maio ao carón do río Ulla.
E mentres non chegan eses días de primavera, mercade salmón e facede a festa na casa. Probade as nosas receitas que triunfades seguro. E ademais podelas ver nas nosas redes sociais, no noso Instagram. Que bonito me quedou a historia do salmón. Vamos sacar eso, por favor, do forno, Begoña. Vamos alá. Veña, abre aí. Hola. Oh, como sale, como sale, como sale. Espera. Listo. Espera. Que boa pinta ten. Torrou a mayonesa, sabes? Claro, un pouquiño. Mira, ahora un pouquiño de aceite aí para que brille. E agora, co calor, vamos a botar Meca. o galmesano así, galmesán. Vamos a poñer así unhas puntiñas do ceboliño. Que fácil, Que é que facilísima. rico, que aspecto, que maravilla, que justo dá tervos no programa. De verdad, Porque isto está... Uf. E agora solamente emplatar, tirar del. Bueno, pois veña, vai empratando, vou xunta Xulio. Moi bien. Veña. Aquí estou pelexando ca yema. Non che rompeuse? No, teño que rompela. Ah, tens que rompelas. Teño que rompela, pero quero que me choupe e o que me vai a aliñar a ensalada. Ves, teño salmón mariñado, unhos canónigos, o queixiño arredor. E agora vou cubrir todo ca vinagreta. O queixo crema era, non? No, é unha mozzarella fresca. Ah, mozzarella. Oh, encanta a mozzarella fresca. Este é un plato fresquiño. Mozzarella ou burrata, a min gustame moito. Para compartir. A burrata fago xa un día, se queres. En serio? Sí. Fala ben. Sí, bórdoa. Bueno, pues ya está. Mira que sinxelo de mariñar, e agora botamos uns frutiños secos por riba, para ter un poquinho de textura, e tes unha ensalada para compartir con unhas tostitas. Pois chegou o momento de Marité de Valga. Pois vamos alá. Haina que chamar. Marité! Chegou o momento de probar. Ven connosco, vente á zona de probadores do Voltas co Prato. Vente por aquí. Está nerviosa, Marité, Está nerviosa. Ven, ves andando, verdad? Ves andando, sí, verdad? Bailando, sí. Vente por aquí, vente por aquí. Vente por aquí. Veña, mientras tanto, vamos a soltar a pregunta á xente. Quen fixo a mayonesa de aliño? Quen fixo a mayonesa? Quen foi? Fixen eu. Quen? Fixen eu. Fuches ti, seguro? Sí, estou segura. segura. Vale, por 50 euros, comezade a chamar ao teléfono do programa, vale? Quen fixo a mayonesa de allo? E de aliño. Bueno, Marité, como estás? Moi ben, moi ben. Poñedevos por aquí. Moi ben. Tens que probar? Non, ti xa me queres dar a mão. Podesme dar se estás nerviosa. Podesme dar a mão. Estás nerviosa. Podo probar. Veña. Dous platos de salmón espectaculares. Por un lado temos ese mariñado que fixo Xulio, que eu provei o salmón e teño que dicir que estaba espectacular. Espectacular. E polo outro lado temos o salmón, e polo outro lado temos o salmón de Begoña, que a verdade é que eu provei a salsa e tamén estaba requete espectacular, así que imos ver cal dos dous pratos vencen o Voltas co prato de hoxe. Estades nerviosos? No. Sí. Non. Ti vai probando, eu non che quero meter presión, pero non pares de probar. Vale, ti vai probando os dous. E vou repartir cartos. Hola, que tal? Boa tarde, José Francisco. Buenas tardes, cañotas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Aquí andamos, de tanto, a voltas de tortilla. Bueno. Vale. Escoita, que che vou dicir eu? A ti gusta o salmón? Sí. Vale. Me encanta. Pois hoxe estamos facendo o salmón dunha maneira bastante especial e por 50 euros vouche preguntar quen fixo a mayonesa de allo? Begoña. Moi ben. Pois xa está. Pois xa está, José Francisco, 50 euros que van para ti. Felicidades. Moitas gracias. Nada. Invirtiremos en huevos, en patatas. Que dixo? Que vai facer uns huevos con patatas. Ah, bueno, faz ben, outra tortilla. Bueno, con 50 euros podes facer moitas cosas, José Francisco. Un bico gigantesco. Venga, gracias. Chao. Ai, Marité de Valga, dade máis maus, rapaces. Vamos. Marité de Valga está agobiada porque nunca tuvo que comer tan rápido. Rápida como unha centella. Rápida como unha moto, potente como un camión. Marité de Valga. Dous cociñeiros. Dous espectáculos de salmón que acabas de comer no día de hoxe. Marité non sabe ben que dicir, está nerviosa, pero a Voltas co Prato do día de hoxe gaño... Begoña. Begoña! Acaba de gañar a Voltas co Prato. Moitos parabéns. Marité, moitísimas gracias, por vir, pasáchelo ben. Sí, moi ben. Por moitas gracias por estar con nós. Nos marchamos, mañán hai máis a Voltas co Prato, máis quen anda aí, quedan agora co Hora Galega. Chao, ata mañá.